deste partido que di invocar sempre o consenso, rexeitou asinar esta iniciativa cos grupos de oposición. Grupos de oposición, os tres que vimos asinar esta iniciativa, proposta polas por Ciudadanos, como xa dixo a señora Adán, por asociacións feministas, políticas e sindicais e outros colectivos que están hoxe aquí con nós neste pleno. A mí gustaría, me o digo xa, que no Partido Popular hoxe se permitise a liberdade de voto. Eu a verdade respetaría moito esa decisión de poder ser así, e o digo porque sabemos que este tema será controversia dentro do seu partido, e é moito máis útil e máis valente a liberdade de voto que esconderse, como fixo a señora Villalobos no Congreso das Deputadas e Deputados. Pero, desgraciadamente, as protagonistas somos as mulleres que temos que enfrontarnos unha vez máis á eliminación dos nosos dereitos humanos. É moi triste que no século XXI teñamos que estar a debater este tema nun parlamento dun país que di que é democrático. É moi triste que ensinemos as nosas nenas e nenos nas escolas que hai democracia. Señorías, non hai democracia mentre todos os seres humanos non sexamos iguais. A igualdade non cae das árbores, a igualdade non é un concepto etéreo. Para cadala non é suficiente con dicilo. Hai que facelo de acción, e mermar os dereitos reproductivos das mulleres, e ir cara atrás como sociedade, e ir cara atrás tamén na consecución de esa igualdade. Debater isto hoxe en día aquí, como xa dixen antes, é bastante triste, porque significa discutir se a metade da poboación, máis da metade, que somos as mulleres, podemos decidir sobre os nosos corpos. Señorías, estamos, polo tanto, a debater se aplicar ou non os dereitos humanos ás mulleres. E tal a barbaridade. De verdade, vostedes pensan que se estivéramos a falar dos dereitos dos homens, estaríamos a debatir isto hoxe aquí? Imagínense debatendo aquí sobre o dereito dos homens a decidir sobre o seu corpo. Imagínense vostedes debatendo aquí sobre se os homens, por exemplo, poden ou non masturbarse porque un de los chelegamentos. Fíxense a onde chega o absurdo do machismo aplicado á política. Coño este exemplo por absurdo, tal e como é debatir se as mulleres podemos ou non decidir sobre os homens. Unha vez máis, ponse en cuestión o incuestionable que as mulleres non somos cidadanas de segunda e temos que ter os mesmos dereitos cos homens. Vemos como se segue a ver diferencias. Xa, cando esta reforma aprobou un señor que non pode parir nin nada, o señor ministro de Xustiza. Vemos como casualmente non aprobou a ministra de Sanidade, a tapada iso. Non se consulta a ningún colexio de médicas e médicos, ningún colexio profesional, nin as asociacións clínicas acreditadas para IME. Non se consulta coas plataformas de defensa da sanidade, coas organizacións sindicais, e, por suposto, non se consulta coas organizacións feministas. Será un anteproxecto feito de maneira oscurantista. E fíxense cando que aquí ninguna persoa do Partido Popular quis saber nada do contido de este anteproxecto. De todo isto, que a Organización Mundial da Saúde afirma que restringir o aborto só provoca máis mortalidade materna. Cando a OMS pide que o dereito ao aborto seguro sexa legal e considerado un dereito fundamental nos países. Cando é reconhecido que legalizarlo e asegurarlo é unha ausencia de saúde pública e dos dereitos máis imprescindibles. Cando nos lembra que case a metade dos abortos que se producen no mundo son inseguros e serán nos países onde o aborto non está legalizado. Porque sabemos que as mulleres que non queren ser nais ou que non poden van abortar igual. Pinchar a barriga cun arame ata perforar o útero, meter pastillas de produtos tóxicos na vaxina, desinfectantes, empregar herbas venenosas que provocan contracións e ata mesmo meterse en Coca-Cola. Está documentado de todo e así é como abortan as mulleres polo mundo que non poden acceder a un aborto legal e seguro. É inhumano e no sento que teñamos que estar a debatir hoxe aquí isto. Intoxicación, roturas de útero, hemorraxias, infeccións e a morte. Esas son as consecuencias dos abortos inseguros. Cada 8 minutos morre no mundo unha muller por causa dun aborto inseguro. A iso condenamos as mulleres e nos condenamos as nós mesmas se chegamos a ilegalizar o aborto.
Como non teño tempo, porque coidaba que íbamos ter máis tempo de por presentarnos esta iniciativa, simplemente dicir que obrigarnos a parir é violencia machista, é violencia institucional. Obrigar a parir para dar en adopción, como se facía antes, é un maltrato psicológico, machista, institucional e capitalista. E por iso, os que se posicionan a favor desta iniciativa, o